Hola, soy Mario Cas. He nacido en Coruña el 2 de diciembre de 1986. Los meus padres son Ramón Ajei. Tengo 4 hermanos: Sheila, que es mi representante, Óscar y Cristian, que se parecen a mí, empiezan a dar sus primeros pasos en el mundo de interpretación, y por último, el pequeño, que es Daniel. Debuté en la televisión haciendo campañas de publicidad para empresas como Renfe o Telepizza. E cando me decatei de que quería dedicarme á interpretación, estudié na Escola de Interpretación Cristina Rota. A miña primeira experiencia na televisión foi na telenovela Obsesión. Despois, pasé por varias series televisadas como Motivos Persoais ou SMS para o público xoven. No cine, tive unha primeira experiencia da man de Antonio Bandera na película Comiño dos Ingleses. En 2007, traballei na serie Os Homes de Paco, ata 2010, interpretando a un policía novato chamado Aitor. Máis tarde, en 2011, protagonistei xunto a Blanca Suárez da serie O Barco. Con Fuga de Cerebros, volta a gran pantalla con importantes actores e actrices do panorama nacional. En Mentiras Gordas, compartín reparto con xoves intérpretes que se abrían camiño no cine cinematográfico. Os meus primeiros éxitos no cine foron 3 metros sobre o ceo e Teño ganas de ti, adaptación das obras do escritor italiano Federico Mazzia. Con Belén Rueda protagonizei Ismael, que conta a historia dun neno que vai en busca do seu pai. Outros traballos foron As bruxas de Zugarramundi, polo que fun premiado como mellor actor do reparto, e A mula, sendo no nominado o mellor actor polos premios Feroz. En 2015 foi o ano que máis traballei. Rodei Os 33, baseada na historia dos 33 mineiros chilenos que vivían 69 días baixo terra. Palmeiras na nave, adaptación da novela do mesmo nome de Luz Gabás, Torbe, A miña gran noite, baseada na grabación dunha gala de televisión en fin de ano do cantante Rafael. Como curiosidades, podemos decir que de pequeno eu quería ser bombeiro ou policía. Encantábame o fútbol e xeareiro do Club Deportivo da Coruña.